Os instrumentos escaparon da sala de música porque botaron de menos aos seus descompañeiros. Sen logralo, perderonse polo instituto. A túa labor é atopalos e identificar os instrumentos que marcharon da clase de música. Bos días a todos e a todas. Hoxe chega ao noso programa Xogos de Mesa en Carral o novo xogo Que é Que, unha variante de Quen é Quen, pero levado ao terreo musical, onde podemos atopar os instrumentos populares tradicionais de Galicia que se escaparon da aula de música. Aproveita para disfrutar coa túa familia deste divertido xogo de mesa e, de paso, resolver o misterio durante lo menos 30 minutos. Podes xogar por parellas ou por grupos, só 2 por partida, e recorda que xa poden participar os nenos maiores de 8 anos. O xogo consiste en adiviñar o instrumento elixido polo noso rival, mediante as preguntas feitas polos seus creadores. Estas preguntas só poden ser contestadas cun sí ou non. Materiais. 3 taboleiros personalizados, interiorizados dentro dunha caixa confeccionada con contraste azul e dourado, con 12 lapelas que esconden os instrumentos musicais. Un marcador que che indicará a túa puntuación que vas conseguindo ao longo do xogo. 60 tarxetas divididas en 2 mazos, dependendo da dificultade de cada unha das preguntas, que nos axudarán a descubrir o instrumento escondido. A información das tarxetas foi sacada da páxina web de Pablo Carpintero, Os instrumentos musicais na tradición galega, e publicada pola Consellería da Cultura. Modo de xogo. Cada xogador saca da caixa o seu propio taboleiro e as tarxetas que conteñen as preguntas, separándoas en 2 grupos, sinxelas e complexas. Unha vez baralladas, colócanse en riba da mesa. Despois, tócalles o turno aos xogadores que teñen que elixir un instrumento, dos 12 que aparecen no taboleiro. Por roldas, intentarán adiviñar cal é o instrumento do seu rival, axudados polas tarxetas que conteñen unha serie de preguntas que só poden ser respondidas cun sí ou non. O xogador que logre adiviñar o instrumento antes obterá un punto. O xogo continuará ata que un dos xogadores ou un dos grupos chegue antes aos 5 puntos, proclamándose gañador do xogo.